A campaña da sardiña comezou condicionada polo mal tempo. Os cerqueiros confirman o bo estado da especie da que estaban pescando o cupo diario. A frota parará por Semana Santa e retomará actividade o luns. O pasado 4 de abril os barcos galegos comezaron a campaña da sardiña. Era algo que reclamaba o sector e grazas ao que numerosos cerqueiros de menor tamaño poden traballar. A toda agora, as capturas están a ser boas. Os pescadores ven sardiña no mar, pero o tempo non acompañou neste inicio da campaña. Os días que foron ao mar, pescaron ben. Pescaron ben, tuvo un bo precio, foi hasta casi 2 euros, un 80 e tal. Pero o problema foi o mal tempo. E agora para os... Este, onte tamén foron ao mar, o antes non puderon ir ao mar tamén polo mal tempo, foron ao mar, tamén toixaron os topes, e tamén de un 30, veixou un pouco, dun 30 a un euro, veixou un pouquinho, non sei se é por estes días da festa, se polo que é. Os cupos son de 1.200 kilos nas embarcacións de menos doito de tripulantes e de 1.500 por día nas demais de nove de homes cantidade que dende cerqueiros os galegos ben suficiente. Non se ve mal que este así. Así é pouco, pero tamén o peixe aínda non está en comida, non ten grasa suficiente, e, e non hai moito que na consuma. Cando veñen os turistas, a cando veña a xente toda, a cando veña San Juan, pois o peixe vai valer máis, o peixe xa está moi recuperado, e esperemos que... Que, que teña un pouquinho máis de precio tamén. Os pescadores confirman que hai recurso, algo que corroboran os biólogos. Agora, nestes días de Semana Santa, a fruta de cerqueiros parará. Non sei se en Asturias tamén, eu falei co filla mañán e ainda tamén non o sabía, e tamén tiñan as cousas en dudas. Se cara tamén van a parar estes 4 días, pero iso non vai a ter problema ningún. Co contrario, se se para un pouco máis, pois o peixe ven camiñando, por exemplo, a anchoa, ven camiñando sempre para o sur, ven vindo má para o sur, máis próxima al vamos a ter aquí en Galicia. O xe que para nós é positivo, eh, que, que así, e máis ao mesmo tempo vai se consumindo un pouco do que hai no mercado.